Segundo os nacionalistas, nestes 3 anos de mandato, o Goberno municipal non tivo en conta as numerosas propostas presentadas polo BNG para mellorar a xestión medioambiental no municipio. A principal refírese á solicitude de adhesión á Mancomunidade Serra do Barbanza para a reciclaxe do lixo na planta de Serbia. Outes sigue sendo dos poucos concellos da comarca que manda o lixo á planta de Sogama. Que significa Sogama? Sogama significa desplazar o lixo 80 km desde o punto de recollida, co cal máis contaminación e o máis importante, chega ali para ser incinerado. Mentras temos aquí a escasos 10 km unha planta de reciclaxe donde se aposta justamente por isto, pola reciclaxe e pola compostaxe. Dende o BNG lembran tamén a necesidade de poñer en marcha un plan integral de saneamento en beneficio non só dos veciños de Outes, senón de toda a comarca, de cara a unha mellor calidade das augas. O saneamento é algo que nos afecta a nós como veciños, pero é algo que afecta ao futuro económico da nosa comarca e de moitos dos nosos veciños de Outes, polo ben sabido marisqueo, pola nosa ría, porque estamos poñendo en risco, nin máis nin menos, que a maior industria da nosa comarca. Unha industria que, por certo, ven de sufrir outra ameaza máis, ou está sufrindo outra ameaza máis, que a apertura da mina de Sanfins. Agardan os nacionalistas que desta volta a adhesión a este plan sirva, din, para algo máis que sacar a foto e que o Goberno asuma un compromiso real coa mellora do medio ambiente.